Boas estresadas, neste vídeo do noso diccionario imos falar dun palabra que comeza coa letra C, que como ven listas no noso título, de clítoris. Como sabedes, as persoas que nos coñecedes, primeiro empezamos coa búsqueda na RAE, que nos di pequeno órgano carnoso eréctil, moi sensible, situado na vulva, na confluencia dos labios menores. Pois sí, é un órgano que se atopa na vulva, máis concretamente, en riba da uretra, o lugar por donde se fai pis. O seu nome vén do grego, clitoris, e significa pequeno monte. Ou seja, que os gregos falaban do glande porque só é a parte visible, a que está no exterior. Ah, que máis? Of course! O restante do clítoris rodea a nosa uretra e a nosa vaxina, facendo que teña unha forma de Y invertido. Eses brazos son o corpo cavernoso e os bulbos. Para ser máis exactas, o señor clítoris ten entre 8.000 e 10.000 terminacións nerviosas, o que fai que teña unha gran sensibilidade. Por eso, é un órgano que sirve única e exclusivamente para dar prazer. Ah, e dato importante, cando está excitado, o clítoris ponse erecto. Sí, como o pene. Ou o pene como o clítoris. As primeiras descripcións do clítoris son de 1559, de Mateo Real do Colombo, do cal xa vos falamos nun vídeo anterior chamado A Historia de Estéreo. Máis adiante na historia, como non, aparece o noso amigo Freud, que comeza coa división entre orgasmo clitoriano, por estimulación directa do clítoris, e orgasmo vaginal, mediante a penetración. Ai, a madurez a voltas. Di a doutora Miriam Aladip que o que sempre lle chamaron punto G das mulleres non é máis que estimulación de dentro da vaxina dos bulbos do clítoris. Temos que dicir que ata 2015, sí, fai escaso 6 anos, non pudemos ver un clítoris en 3D, e todo gracias a Odile Fillat. Bueno, esperamos que vos gustase este vídeo e aprendesedes moito. Chao!